Ola a todos, son Ángeles Novo, nutricionista. Estarei convosco durante os próximos meses da man da Concellería de Xuventude do Concello de Lugo, impartindo masterclass en materia de nutrición. Comezaremos falando sobre a alimentación vexetariana e vegana, da que vos contarei todo o que precisades saber, e continuaremos ao longo dos próximos meses tratando temas como, por exemplo, como crear un menú saudable para estudantes universitarios, como comer san sen saber cociñar, como cociñar san e barato, crearemos tuppers saudables, falaremos sobre a alimentación e o deporte, sobre o ayuno intermitente e terminaremos o ano con recetas saudables de Nadal. Como ben dicíamos, comezamos a falar sobre a alimentación vexetariana e sobre a alimentación vegana. Que é unha alimentación vexetariana? É aquela que exclúe o consumo de carne e de peixe. Dentro da alimentación vexetariana existen diferentes vertentes, como é a alimentación ovo-lácteo-vexetariana, que é aquela que inclúe o consumo tanto de ovos como de lácteos. Tamén existe a alimentación ovo-vexetariana, que é aquela que solo consume ovo, pero non consume lácteos, e a alimentación lacto-vexetariana, aquelas persoas que consumen lácteos pero que non consumen ovos. Tamén temos a alimentación vegana. A alimentación vegana é a que exclúe todos os alimentos de orixe animal e só se consumen alimentos de orixe vexetal. Son seguras este tipo de alimentacións? Rotundamente sí, son seguras, sempre cando estén correctamente planificadas. Ao igual que unha alimentación omnívora, se non está correctamente planificada, non vai a ser segura, nen nos vai a dar saúde. E máis, segundo a Asociación Americana de Dietética, tanto a alimentación vexetariana como a alimentación vegana son opcións saudables en todos os momentos da vida, incluindo o embarazo, a lactancia, a infancia, a adolescencia e incluso en atletas profesionais. Son este tipo de alimentacións completas nutricionalmente? Sí, son completas. Solo precisaríamos suplementar a vitamina B12. A vitamina B12 é necesario suplementala desde o comezo da alimentación tanto vexetariana como vegana, porque aínda non coñecemos o tempo exacto que duran as reservas hepáticas desta vitamina. Non nos confundamos e non pensemos que a vitamina B12 é de orixe animal. Quero dicir, inda que sexa unha vitamina que consigamos a través do consumo de carne e peixe principalmente, o suplemento de vitamina B12 é de orixe bacteriana. É certo que este tipo de dietas incurren en déficits de proteínas, de vitamina D ou de ferro? Non, iso non é verdade. A principal fonte de proteínas no caso dunha alimentación vexetariana é os ovos, os lácteos, as legumes, os froitos secos e as semillas. No caso dunha alimentación vegana, a fonte de proteína sería a legume, os froitos secos e as semillas. Exemplos de proteína vexetal nunha alimentación vegana: lentellas, garabanzos, a soia, os cacahuetes, as améndoas, as fabas, as semillas de sésamo, por exemplo. En canto ao déficit de vitamina D, a vitamina D é unha vitamina que se sintetiza principalmente por exposición solar, independientemente da alimentación que sigas. A vitamina D só se atopa en alimentos como o ovo, os lácteos enteiros e o peixe azul, pero nunha cantidade moi pequena. Polo tanto, xa sigas unha alimentación vexetariana, unha alimentación vegana ou unha alimentación omnívora, a principal síntese será a exposición solar, coa que hai que ter especial cuidado. En canto ao ferro,
As principais fontes de ferro vexetal son algunhas legumes como poden ser as alubias pintas, as lentellas ou a soia e alimentos como a quinoa, as pipas de calabaza ou as semillas de sésamo tostadas. Hai que ter especial cuidado con intentar consumir alimentos ricos en vitamina C cos alimentos ricos en ferro. Por que digo isto? Porque o ferro vexetal é un ferro que chamamos ferro non hemo. Un ferro que precisa da axuda da vitamina C para asimilarse mellor. Si, por exemplo, incluímos algún destos alimentos en ensaladas e na ensalada tamén incluímos froitas, estaremos aumentando a asimilación do ferro vexetal. Deberemos de ter especial cuidado con non mezclar estas fontes de ferro con fontes de calcio, xa que o calcio dificulta a asimilación do ferro non hemo. E falando de calcio, cales son as principais fontes de calcio que temos? Sempre que falamos deste mineral, vénsenos á cabeza o lácteo, pero non é nin a principal nin a mellor fonte de calcio que temos. Sempre que consumamos lácteos, no caso da alimentación vexetariana, han de ser lácteos enteiros. Por que? Porque a principal fonte de nutrientes dos lácteos é a graxa. Teñen vitaminas liposolubles. Isto quere decir que no momento no que desnatamos os lácteos estamos quitando a principal fonte de nutrientes deste alimento. Os lácteos conteñen vitamina D e sin vitamina D non somos capaces de asimilar o calcio. Esta vitamina, ao ser liposoluble, está presente na graxa, polo tanto sempre lácteos enteiros. Si pensamos noutras fontes de calcio, no caso, por exemplo, dunha alimentación vegana ou dunha alimentación ovo-vegetariana que non inclúe o lácteo, temos que ter presentes alimentos como as améndoas tostadas, o brécol, as coles, as semillas de sésamo, os garabanzos. Son alimentos con unha excepcional fonte de calcio. No caso da alimentación lacto-vegetariana ou vegana, na que os ovos quedan excluídos, que opcións teríamos para sustituir ao ovo en receitas? Pois ben, un ovo, neste caso, equivale a medio plátano maduro chafado, ao puré dunha manzá, a 50 gramos de tofu sedoso triturado, a unha cucharadiña de mantequilla de froitos secos, como pode ser a mantequilla de cacahuete ou a mantequilla de anacardo. Espero que con esta masterclass por resolver as dúbidas que puiderades ter sobre alimentación vegana e vegetariana, pero de todas formas quedo a vosa disposición nos comentarios do vídeo.